A soldado galega Idoia Rodríguez Buján morreu en Afganistán o 21 de febreiro de 2007. Como recorda esta placa, ela foi a primeira muller soldado caída en operacións. Estamos en Figueirido, na base de Abrilat, a Brigada Lixeira de Infantería Aerotransportable, onde se formara Idoia Rodríguez. Aquí, os soldados galegos, na súa maioría, adestran duro para despois formar parte de misións internacionais como en Afganistán ou no Líbano. Desde a Guerra Civil, Galicia non é escenario de conflictos bélicos, pero na historia do noso pobo son moitos os caídos en combate. Neste capítulo, imos descontar que nos xogamos os galegos nas guerras que marcaron o curso da nosa historia, ademais da vida. Na historia de Galicia, ademais das grandes batallas dos castrexos contra os romanos, se hai unha fazaña bélica por excelencia, esa é a dos irmandiños. Eles foron os artífices da primeira gran revolta social europea. Hoxe, 5 séculos despois, a memoria dos irmandiños segue viva no que quedou en pé dos castelos e das torres, como a esta de Altamira, no concello coruñés de Brión. O caso é que todo o mundo escoitou falar dos irmandiños, pero quen foron realmente? Por que se levantou todo o pobo contra os señores feudais, derrocando os seus castelos e tomando o poder? E o que é máis importante, que significou para Galicia a derrota dos irmandiños? Ímolo ver na nosa primeira historia de hoxe. Afonso de Carballido é un destacado comerciante de Betanzos e hoxe transporta unha carga de tecidos con destino á Coruña. Acompáñano varios homes de confianza armados. O motivo? O medo a un ataque de algunha banda de malfeitores das que adoitan a andar por esta zona. Os asaltos a comerciantes e os roubos de gando son continuos. Cada vez é máis perigoso transitar polos camiños, e todo o mundo sabe que detrás dos bandidos e ladróns agóchanse os grandes nobres. Ninguén esquece que estamos en terras dos Andrade. Contra aqueles abusos, que podía facer a xente do pobo? Pois organizarse contra os tiranos. Deste xeito é como nacen as irmandades, unhas organizacións que xorden nas cidades, como nesta de Betanzos, co obxectivo de defender a orde pública. As irmandades contaban cunha bella tradición en Europa. En Galicia, ademais, xa había precedentes. O primeiro e máis importante fora a Irmandade Fusquenlla, formada por burgueses e campesiños, que no 1431 se levantaban en armas en Betanzos e na zona de Pontedeume e Ferrol contra o poder dos Andrade. O comerciante Afonso de Carballido é un dos burgueses de Betanzos que participa na asamblea da Irmandade local. Acaban de nomear alcalde, que era o cargo superior de cada irmandade. Á xuntanza asisten un zapateiro, un xastre, un bacharel, algúns labregos da comarca e o notario Xoán Branco. Este último, deputado nas Cortes de Castela e León, diríxese aos presentes para lerlles unha provisión do rei, Enrique IV. Nela, o rei dalles poder ás irmandades para que poidan xulgar os malfeitores e os cabaleiros e dalles vía libre para que os irmandiños derroquen as fortalezas onde se agochen os bandidos. Aquí nesta praza do Concello, antigamente chamada Praza do Castro de Betanzos, enviados do rei pregoaron o seu apoio ás irmandades. E como nesta praza, en moitas outras de Galicia. Pero, por que o rei Enrique IV lle deu soporte legal aos irmandiños? O rei estaba en guerra co aspirante ao trono de Castela e León, o infante don Afonso. E este infante era apoiado pola maior parte dos nobres galegos, enfrontados, por tanto, co rei. Así, Enrique IV encontrou nas irmandades uns aliados valiosísimos para frear o poder do aspirante ao trono. Para uniren as súas forzas, os irmandiños celebraron aquí en Melide, en 1467, unha xunta xeral da que saiu a Santa Irmandade de Galicia. Ali estaban labregos e burgueses, pero tamén grandes señores. A eles exixiúselles que entregasen todas as fortalezas aos irmandiños, o novo poder de Galicia. Foron moi poucos os que aceptaron, e a maioría fuxiu para Castela ou para Portugal. Nese momento foi cando realmente comezou a revolta armada dos irmandiños contra eles. Xa como alcalde irmandiño de Betanzos, Afonso de Carballido supervisa o reparto de armas aos campesiños e artesáns da bisbarra.
algunhas lanzas, espadas e grandes coitelos que fabricaran os mestres armeiros da vila. Son para tomar o castelo dos Andrade, a principal fortaleza da zona. De todos os xeitos, a maioría dos labregos e artesáns van utilizar na toma do castelo os abeños que tiñan na casa, ou sexa, fouces, gadañas, eixadas e forcadas. Con estas armas formouse un exército de 80.000 homes que se ergueron por toda Galicia contra os señores dos castelos. A primeira noticia do derrocamento dunha fortaleza data do 25 de abril de 1467, 2 meses despois da xunta de Melide. Trátase do Castelo Ramiro nas aforas de Ourense, que pertencía ao bispo da cidade. A partir de aí, a furia irmandiña contra o máximo símbolo do poder feudal non cesa durante 2 anos. Derrócanse en total 140 torres e castelos dos máis importantes señores de Galicia: Lemos, Altamira, Andrade, Soutomaior, Pardo de Cela e ata o arzobispo de Santiago. Isto é o que queda do castelo de Naraío, que pertencía á casa de Andrade e que foi derruído por unha partida de irmandiños dirixida por Alonso de Lanzós. O obxectivo dos irmandiños non era só tomar os castelos dos señores, senón derruílos completamente. Non podía quedar pedra sobre pedra. O sistema máis habitual para botar abaixo os castelos era facer buratos na parte inferior dos muros, enchelos de madeira e trapos aos que logo se lles prendía lume. Outras veces, con maior dificultade, procedíase desde arriba a derrubar pedra por pedra. E din as fontes daquela época que foi precisamente este castelo do Pambre o único que quedou en pé tras a revolta irmandiña. Unha revolta que durou 2 anos porque na primavera de 1469 os grandes señores vanse reorganizar e iniciar a contraofensiva nobiliar. Desde o norte de Portugal, Pedro Álvarez de Soutomaior, Pedro Madruga, avanza apoiado pola cabalería daquel país ata as proximidades de Santiago. Alí, reúne o seu exército co do arcebispo Fonseca, que avanza co nobre Juan Pimentel desde Salamanca. Mentres, desde Ponferrada, o conde de Lemos, a quen se lle une Pardo de Cela, dirixe as súas tropas ata Monforte. Fanlles fronte aos exércitos irmandiños capitaneados por homes da baixa nobreza, como Diego de Lemos, Alonso de Lanzós ou Pedro Osorio. Contan que a batalla decisiva contra os irmandiños tivo lugar aquí, no Monte da Almáciga, que daquela estaba nas aforas de Santiago. Tamén din que a cidade resistiu 3 meses, pero que ao final os irmandiños foron derrotados. Pero, que final tivo aquel alcalde irmandiño de Betanzos? Aquí, no Museo das Mariñas, en Betanzos, podemos atopar o sepulcro de Afonso de Carballido, xusto ao lado do da súa muller, Clara Sánchez. Afonso de Carballido era un home rico e de prestixio que seguramente tras a revolta puido volver ás súas actividades mercantís. Polo xeral, os grandes nobres, ao volveren aos seus feudos, non actuaron contra os dirixentes irmandiños en forma de represalias violentas, pero puxeron en marcha outro tipo de vinganza. A vinganza dos nobres foi obrigar os campesiños a reconstruíren os castelos. Contabilízanse 45 fortalezas reedificadas, entre elas as dos Andrade, que os irmandiños de Betanzos e das comarcas veciñas destruíran. Pero a victoria dos grandes señores foi pírrica, porque de seguida comezaron entre eles as disensións, e porque pouco despois os reis católicos van achicarlle o poder coa súa política centralista. Coa derrota dos irmandiños, Galicia deixaba pasar a oportunidade de ser dirixida pola incipiente clase social burguesa, unha clase que en Europa impulsaba o Renacemento. Terían que pasar máis de 300 anos tras a revolta irmandiña para atopar outra fazaña bélica que implicara como daquela a toda a poboación galega nunha causa común. Falamos da Guerra de Independencia ou a guerra contra o francés, que de novo levantou a todo o pobo galego, pero desta volta contra un inimigo estranxeiro.